En novo derbi comarcal, o Baliño recibe a visita do Puebla que non quere abandonar o liderado. O Unión visita o Vallo e hasta irán a buscar a cuarta victoria seguida en Bertamiráns. A emoción estará servida esta fin de semana cunha nova xornada da primeira Galicia, Os equipos da comarca vivirán duelos interesantes, comezando cun novo derbi Barbanzán, no que se verán as caras o Baliño e o Puebla. O Unión quere deixar atrás a derradeira derrota e conseguir a vitoria no campo do Baio, mentre que hasta irán a visita a Bertamiráns co objetivo de encadear o cuarto triunfo consecutivo. Dous equipos con trayectorias case que opostas verán esas caras en Baliño. O conxunto local e o Puebla medirán os seus estilos e propostas nun novo derbi comarcal, no que hai tres importantes puntos en xogo. Os pobrenses os precisan para seguir encabezando o grupo Costa Santiago, xa que tan só teñen dous de renda co segundo o Negreira. E o Baliño ten que puntuar para manterse na zona tranquila da tabua, xa que conta cun colchón de tres puntos co descenso. Os de Cabo de Cruz chegan a este duelo logo de perder con contundencia ante a Esteirana, que se levou o triunfo por 7 a 0. Nesta ocasión, en fronte estará o Puebla, que venceu por 3 a 0 o Praiña. Este domingo, Baliño e Puebla veránse sobre o verde de Baliño nun derbi que se iniciará a 6 da tarde. O Unión buscará lonxe da casa un triunfo que lle permita chegarse de novo aos postos de promoción, Para iso visitarán o Plata Reynoso, onde o Vallo plantará cara aos rianxeiros para seguir afastándose do descenso. Os vermellos sextos veñen de perder por un axustado 1 a 2 ante o Negreira segundo, polo que precisan unha inxección de tres puntos para seguir a estelados 4 primeiros clasificados. Por outra banda, o Baño encadea unha boa xeira de resultados logo de gañar os seus últimos tres encontros, o máis recente por 1-3 ao Cruces. Agárdase un duelo igualado no Plata-Reinoso que se disputará a partir das 4 da tarde do domingo. E as Esteirana quere prorrogar o seu gran estado de forma cunha nova vitoria, a cuarta seguida. Os Muradans volverán a xogar fora do seu feudo logo de tres partidos consecutivos nos que contaron coa roupo da súa afección e o farán no municipal de Bertamiráns. Hasta irán a novena clasificado en cadea tres triunfos seguidos e quera ampliar esta xeira lonxe da casa. Chega a este encontro en boa forma xa que na pasada xornada impuso o baliño por 7 a 0. Mentre que o Bertamiráns, décimo, tamén venceu no seu duelo ante Ostrada por 5 a 2. Este domingo ás 5 da tarde comezará a rodar o esférico no municipal de Bertamiráns, no encontro no que se enfronta ao equipo local e a Esteirana.